neste contexto, nesta situación da crise da COVID, creo que o primeiro que debemos de ter é certa prudencia, porque estamos en momentos de transición. É dicir, non hai unha normativa específica, definitiva, en relación a como temos que afrontar determinadas situacións. De feito, falando con amigas que traballan dende servicios de prevención alleo, que, polo tanto, están abordando dende o punto de vista normativo e de prevención a convivencia tanto en lugares de traballo como en espazos públicos, pero, bueno, sobre todo en empresas, elas mesmas atópanse, bueno, con bastantes dificultades agora de aplicar un corpo normativo, non? Polo que sabemos, ata estas datas, ata esta altura do mes, as reunións, as grandes concentracións estaban limitadas, ou prohibidas, mellor dito. Polo tanto, sí que hai unha normativa específica en relación aos aforos dos espazos, independentemente de que se sean espazos pechados ou espazos abertos. E tamén como as persoas teñen que acceder a eses espazos e como deben de comportarse. Polo tanto, isto creo que en principio non debería de visibilizar grandes diferencias entre a capacidade de algunhas organizacións ou de algunhas empresas para abordar estes temas. Creo que ata aquí, tendo en conta o volumen de persoas que se manexa, creo que é bastante controlable. Si é certo que evidentemente hai máis persoas implicadas nesa coordinación e nesa prevención. Pero si se establece unha comunicación directa vamos a dicir, clientes, neste caso os espectadores, se falamos de cultura, creo que se pode adiantar moito. E, evidentemente, esa comunicación directa ten que preservar ou conservar as pautas que xa se están dando, non? Que manter a distancia sempre que sexa posible e, cando non sexa posible, pois recurrir a medidas de prevención individuais, non? Neste caso, a mascarilla, pois se supón que é a máis adecuada. En prevención podemos rizar o rizo moitísimo, vale, porque se analizamos que tipo de mascarillas se está utilizando as persoas, claro, é dicir, os espectadores non teñen a mesma responsabilidade que un traballador, entón sí que detrás dun traballador hai un control sobre os equipos de protección individual, sobre as persoas, non sabemos a trazabilidade desa mascarilla, non sabemos si leva 2 horas con ela ou si leva 20 horas ou 4 días, si está certificada ou si non. En fin, podemos enredar moitísimo, pero eu creo que hai que ter prudencia, tranquilidade e, sobre todo, abordar aquilo que temos capacidade de controlar. Porque sí que estamos escoitando de si as romarías, si as orquestas, si os campos da feira se van encher. Creo que nestes momentos creo que hai que ter prudencia e empezar por abaixo, polo máis pequeno. Eso por un lado. Por outro lado, sí que é moi preocupante o que estamos a ver todos os días na nosa proximidade, que son como nos estamos comportando. Comentábamos moitas veces que todavía non tiñamos asimilado conceptos como o de sostenibilidade e é evidente que esta crise non nos vai axudar. Desgraciadamente, polo menos a medio prazo, non vamos a acelerar esa lección todavía por aprender en relación á sostenibilidade, senón que é posible que esquezamos o aprendido, que é bastante pouco. Por eso, creo que deberíamos de ser moi prudentes e creo que as institucións, as administracións nese aspecto deberían dar un paso adiante importante. Nestes primeiros días onde se abriron as terrazas, por exemplo, un pode comprobar como se están utilizando servizos dun só uso, o cal non é o desexable, simplemente ás veces tamén por cuestións de comodidade. Eu creo que non debemos de perder o pouco que avanzamos neste aspecto, xa non falemos de todo este tipo de obxetos que estamos empregando dun só uso e que tiramos en calquera parte, non? Por lo tanto,
penso que as administracións non deberían de perder o horizonte e terían que ter moito cuidado con isto. Sei que a urxencia é outra, sabémolo, e sabemos que hai que poñer o acento nas necesidades máis próximas, non? Que coidar as persoas, a vida da xente, pero queda por decidir se esta crise da COVID é realmente unha primeira chamada de atención por parte desa emerxencia climática da que estamos a falar dende fai anos. En todo caso, non deberíamos de perder de vista que estamos nesa emerxencia climática e que debemos de cuidar muitísimo e así como somos ou seremos capaces de comunicar medidas de prevención en relación á saúde, non debemos esquecer que a prevención medioambiental tamén forma parte da saúde e en todo aquilo que se traballa alrededor tanto do espazo privado como do espazo público, é dicir, nos lugares de ocio, de convivencia, deberíamos de lanzar tamén mensaxes bastante claras nese aspecto, non? Por último, estamos ante unha grave crise do espazo público. É dicir, se hai un damnificado, evidentemente temos a saúde, pero esa consecuencia ten especialmente como causa a capacidade de contagio deste virus na relación máis, na convivencia, na relación máis íntima que temos as persoas, non solamente no noso núcleo familiar, sino especialmente cando saímos, cando atravesamos a porta do noso domicilio e nos comunicamos co mundo, non? Por lo tanto, creo que deberíamos de ter tamén aquí unha especial reflexión a como abordar esta crise do espazo público a moi corto plazo, porque a crise da COVID atentou e tocou directamente a aquilo que é máis preciado e máis valioso para nós, e non é tanto os grandes medios técnicos, as grandes infraestructuras, as grandes instalacións, sino que foi directamente o máis pequeno, que é a afectividade, a emoción, a empatía e o cariño entre as persoas cando convivimos e cando vivimos pois no día a día fora dese ámbito familiar, non? E vamos a necesitar políticas que traballen nese aspecto porque, bueno, hai medo, é normal, e por outro lado sí que se están empezando a ver determinadas diferencias de clase en relación ao espazo público e iso é perigosísimo. O espazo público pertence a todo o mundo e canto antes recuperemos ese espazo para todas as generacións, todas as persoas, e polo tanto retornemos á normalidade, moito mellor, e sería importante empezar a lanzar mensaxes nese sentido. Creo que son necesarias tamén. En principio, que temos que plantexarnos na nova normalidade e en todas estas fases de desescalada en relación aos espectáculos é relativamente sinxelo. O que pasa que despois, digamos, que leválo a cabo será máis complicado, non? Pero é relativamente sinxelo, porque o que temos que facer é seguir cumplindo as dúas normas básicas, que é o mantemento da distancia de seguridade e a higiene, especialmente a higiene das mans. Entón, baixo esas dúas premisas en teoría simples, pois é como temos que realizar todos os eventos que vayamos facer, como digo, en todas estas fases da desescalada e probablemente durante toda a nova normalidade. Atacando, pois, bueno, agardemos que podemos ter unha normalidade antes de que chegue a vacina, ben por outras causas, ou ese tempo vai ser longo no que vamos ter que realizar os espectáculos, non? En canto a espectáculos en recintos pechados ou recintos abertos ao aire libre, hai poucas diferencias no sentido de que os espectáculos que pagamos ao aire libre en realidade van ser unha traslación dos recintos de teatros e auditorios que coñecemos ao espazo do aire libre, porque vamos ter que cumplir máis ou menos as mesmas medidas para facilitar estas dúas normas básicas das que falo, do mantemento da distancia de seguridade e da higiene, non? O importante da nosa misión nos eventos
é non ser unha cadena de transmisión para todo o público asistente, non? Esa creo que ten que ser a premisa co que realicemos todos os concertos. Pois temos responsabilidade sobre moito a xente, é dicir, sobre todo o público asistente que a día de hoxe na fase 3 de desescalada pode chegar a 800 persoas e probablemente a posterior desa fase poda chegar aínda a máis público. De feito, desde alguén facemos unha reivindicación sobre que agora que por fin xa está permitida tamén a agrupación de convivintes nos espectáculos que fagamos, pois eso podería supor un aumento do aforo. Hai distintas características sobre a seguridade para o público asistente en función de se o recinto é ao aire libre ou é recinto pechado. Fálase de que hai unha transmisión moito maior no que son os recintos pechados. Bueno, en calquera caso, vou falar dos 4 grandes puntos nos que ten que basarse a realización de concertos nesta fase. O primeiro é a venda de entradas. Hai que reformular como se están facendo a venda de entradas, as empresas de ticketing que lle chamamos, non? O de venda de entradas, ata agora tiña unha modalidade de anular butacas por espazos fixos e, bueno, agora co agrupamento pois teñen que facer reprogramacións para que se podan vender entradas agrupadas, despois teñamos unha distancia social, etc. E tamén nas entradas vai ser importante outra das cousas que neste momento hai que implementar, que é establecer quendas para o acceso do público ao recinto. O establecemento desas quendas pois habería que facelo no momento de venda de entradas, porque aí será onde citemos a xente que vai asistir a un concerto, non? E probablemente pois os citaremos primeiro nas filas intermedias e despois iremos abrindo hacia os exteriores en distintas quendas para ir colocando ao público segundo chega, non? Para isto é importante dicir que non existe un protocolo único para a realización destes eventos, porque a arquitectura de cada recinto é distinta e iso implica que sí que pode existir unha guía de como facer un protocolo para cada espectáculo, pero non un protocolo común, porque, por poñer 2 exemplos, nada ten que ver o Auditorio de Santiago co Teatro Principal. Un ten un hall no que o millor podense establecer colas incluso se está chovendo e outro non. Bueno, cada un vai ter que adaptar para ver como fai que de forma segura pois unha choiva non implique que de repente rachemos con todas as medidas que estábamos implementando para que a xente puidera manter esa distancia social, non? E de repente ven un chaparrón e acaban todos pegados no único sitio onde non se pode mollar. É dicir, que vamos ter que repensar todos os pasos que facemos para na realización dun concerto, non? E como digo, ese primeiro é a venda de entradas, e nesa venda de entradas como situamos a xente e como os convocamos para entrar no recinto, non? Outro dos puntos básicos tamén na realización de calquera evento é o tema laboral, como protexemos aos nosos traballadores frente aos riscos que plantexa a COVID especificamente, non? Para iso, bueno, xa traballamos tamén en colaboración co ISGA nunha primeira guía que está en constante evolución para ir sumando todas as modificacións que se vayan vendo en función de como se van facendo as cousas, porque se algo nos determina o virus é que non é algo permanente ou estable, sino que en función de como se move, pois vamos actuando, non? Digamos que el marca os tempos e en función de como este sendo a transmisión ou que este pasando, pois se van establecendo distintas medidas. Pero a grandes rasgos, as medidas de protección dos traballadores están xa reflexadas nesa guía de saúde laboral, que o que sirve é para que os nosos servicios de prevención alleos ou propios establezan unha nova avaliación dos riscos nos postos de traballo que temos cada un nas nosas empresas.
e que, por suposto, yo comunicamos aos nosos traballadores para que implementen esas medidas en todas as actividades que realizan. Básicamente, pois, todas esas medidas de protección siguen tamén esa máxima da distancia e da higiene, da desinfección dos equipos, da desinfección das zonas onde traballamos, como digo, do distanciamento social, pero efectivamente hai veces na que ese distanciamento pois implica, por exemplo, que un rodi ten que tocar cousas comuns con un artista e ten que incluso poñerlle un micrófono, etc. Pois, bueno, tamén hai unha serie de medidas que están basadas en estar limpando as mans constantemente e en utilizar unha máscara que protexa tanto a persoa como a leva como a persoa que nese caso, pois, nun directo non podería levala. Despois, outro gran punto que temos que abordar é, como digo, a arquitectura de cada recinto, ben de recintos fixos ou ben dos recintos que fagamos ao aire libre, pois porque cada un deles é distinto, non? E o temos que elaborar, por exemplo, no caso dos recintos ao aire libre e en relación cos traballadores, estableceuse de crear unha zona de entrada onde se facilitan aos traballadores todas as medidas preventivas de xel hidroalcohólico ou luvas ou calquera cousa que poderá necesitar, e tamén se establece un fixaxe para saber en todo momento, pois, que xente estivo en contacto nesas labores, non? Para sempre poder ter a trazabilidade dos contactos de cada un dos nosos traballadores. A este punto cabe lembrar que creo que na orden 399, que é a que establece a primeira fase e na que se fala na que se regulan a maior parte das características dos eventos, que nese caso eran as 200 persoas, pois tamén había un capítulo, creo que era 11, de rodaxes, e no que implementa unha medida sobre a comunicación por parte dos traballadores de como chegan ao recinto de traballo, non? E que pode ser interesante tamén ter en cada caso, pois nos pode aportar tamén unha trazabilidade sobre o momento desde saída da súa casa ao posto de traballo, non? En canto ao recinto, xa digo, vai delimitar tamén moito se hai usos compartidos dese recinto, se os baños están compartidos con outros usos dese mesmo recinto, pois que teña cafetería, que teña salas de exposicións, que teña aulas de estudio, pois vai modificar moito os criterios cos que establezcamos para a realización dese concerto, pois porque temos que evitar novamente ese agrupamento e facer que non coincida pois moita xente ao mesmo tempo, non? Se establecemos quendas para a convocatoria ao noso público, pois non as vamos a establecer ao mesmo tempo que hai outra actividade noutro deses recintos, non? Despois é moi importante tamén a ventilación nos recintos pechados, é moi recomendable ter os recintos ventilados previamente á realización de calquera evento e a finalización do mesmo, incluso de existir a posibilidade de telo ventilado durante a realización do evento tamén. E, bueno, os criterios de desinfección dos recintos e das zonas de traballo tamén xa están delimitadas en distintas normativas. E, por fin, chegaríamos a cuarto punto básico, que é o público asistente, non? E sobre o que temos que implementar todas as medidas, como dicía ao principio, para que nunca sexamos unha cadena de transmisión do coronavirus entre o público asistente. Para iso, como falaba ao principio, establecendo esas quendas de como metemos ao público dentro do recinto, pois é importante que unha vez que este situado no recinto, a través de locucións, a través de audiovisual, lle fagamos saber todos os criterios que ten que manter durante a estancia no recinto, non? E, sobre todo, preparalo para a saída, porque a saída vai ser sempre distinta ao que foi a entrada, porque, como decía, pois na entrada vamos a intentar que entren das filas do medio hacia os exteriores, pero a saída pois se terá que producir en rincleiras as que máis
cerca estén das portas, non? E o faremos pois con unha modalidade moi parecida aos avións. Pois aí tamén haberá que ordenar para que a xente, pois, según sale da porta non se quede ali e salga un espacio aberto e se poda separar para que non se produzan eses agrupamentos tamén nos sitios, non? En canto así moi por riba nos espacios abertos, o que decía é que efectivamente faríamos como unha traslación do que sería un teatro ao aire libre, e se quere dicir que temos que delimitar totalmente o perímetro tanto da zona de traballo, de backstage, escenario, etc., como a zona do público, para facer un control de accesos tamén a ese recinto onde nos encargamos de preservar a seguridade da xente, todas as butacas teñen que estar numeradas, a xente, aínda que sexa de forma gratuita, pois vai ter que sacar unha entrada para ter unha trazabilidade tamén de toda a xente que estaba no recinto, hasta que a xente chega ao seu sitio, evidentemente vai ter que ir con unha máscara e vai ter que ter a súa disposición xel hidroalcohólico para desinfectarse. No que é a realización de concertos e aqueles, sobre todo, que requiren tamén de plans de autoprotección, pois tamén implica unha modificación de todos os plans de autoprotección, igual que implica unha modificación dos plans de emerxencia que se realiza para cada concerto, pois hai que ter en conta un risco que, como é o da COVID-19, e por decir algo, pois hasta que punto pode chegar, pois hai que pensar que incluso o que é os procesos de reanimación, os RCPs, etc., pois tamén están modificados. Unha das cousas actualmente que faise cando hai que facer unha reanimación é poñerlle unha mascarilla á persoa que estaba tumbada, non? Que é un procedimento totalmente contrario ao que antes facíase. É dicir, que todas e cada unha das cousas que facíamos dun modo hai que replantexalas en función de como evitar a transmisión da COVID, mantendo a distancia e mantendo a higiene. A pandemia pode chegar a ser unha oportunidade, e que moitos museos que actualmente non tiñan as persoas no centro se den conta das necesidades que temos realmente de ter un patrimonio humano e de poñer as persoas no centro. Pero tamén nos demostrou e intensificou aínda máis as grandes desigualdades neste momento, non? As dificultades de acceso que tivemos, tamén as dificultades de carecer de dispositivos, non? Esas grandes desigualdades que ten, por exemplo, a provincia de Lugo. E para museos que poñemos as persoas no centro, realmente foi complexo. Pero tamén nos demostrou que querer é poder, non? E cando non tiñas conexión, buscamos outros medios para facer unha programación para chegarnos ás persoas. É dicir, utilizando todo tipo de estrategias. Falábamos de que a pandemia nos sitúa, nos iguala, nesa necesidade de volver ao local, nesa necesidade de traballar a comunidade, que a comunidade non é un feito abstracto, son as persoas. E por eso, os museos máis importantes non foron durante a pandemia os que tiñan máis medios económicos, sino os que tiñan e estaban dotados de un patrimonio humano. Un patrimonio humano ao servicio das persoas. E a mí me gustaría insistir e deixarnos que nos quedara claro con isto. E tamén de cara aos protocolos de reapertura. Precisamente, eses protocolos teñen que garantir a seguridade das persoas, das que traballan e das que se van a chegar, sin ningún tipo de risco, sin ningún tipo de peligro, non? Decíamos de que sacar das dificultades oportunidades, de facer que nos demos conta de como unha vez máis as redes son importantes, as redes de persoas que se preocupan polas persoas, dese museo dos afectos, dese museo dos cuidados, dese museo que está cerca da súa xente e que é capaz, precisamente, de convertirse nun arsenal terapéutico, non? Nunca mellor dito, de tratar de como pode axudar. Como pode axudar a estar aí con todas as persoas, ca comunidade, familias, cas artistas, cos artistas, con todo o que supón o ecosistema. Ese museo de sostenibilidade, que hoxe máis que nunca terá que plantexarse esa necesidade de traballar todavía máis a sostenibilidade na dimensión social, na económica, na medioambiental. Fai falta invertir en persoas,
coas persoas e para as persoas, dende unha escuita activa, sabendo que temos que marcar unha folla de ruta para non equivocarnos, sabendo que vamos agora mesmo estamos ante un momento donde o digital é unha ferramenta, pero o fin é outro, é achegarnos ás persoas. E, lóxicamente, tamén vamos a ter que formarnos para ser capaces de utilizar todo tipo de ferramentas para achegarnos ás persoas. Vamos a ter que invertir precisamente en que, do mesmo xeito que antes as grandes desigualdades eran o acceso ás autovías e ás carreteras, hoxe, desgraciadamente, todavía existe esas niveis de Galicias, non tantas Galicias como desigualdades todavía existen, e iso é realmente perigoso. Entón, os museos somos espacios de proximidade, que estamos aí, escuitando, sendo accesibles, sendo inclusivos. Vistedes que agora que as presas ninguén se parou a pensar que pasa cas persoas con discapacidade. Tantos anos tratando de conquerir que o museo estuvera ao servicio da sociedade e agora as vamos a deixar fora. Non podemos ser innovadores e ser capaz de buscar ferramentas e estrategias para ser capaces de achegarnos de outra maneira, non? Lembrar que o patrimonio son testemunhas humanas. E a mí me falaba de facer unha reapertura con un modelo menos economicista e máis humano. Un modelo tamén dende a posta, dende a volta á raíz, dende a posta ao noso, por primeira vez creo que sería bon que empezáramos a pensar nunha Galicia para nós, porque cando Galicia seña para nós, será universalista e conseguirá ser para todas e para todos. E para eso hai que percorrer, hai que ir aí ao territorio. E en eso, os museos podemos, como espacios socioafectivos, facer moito, traballando dentro do patrimonio. Creo que realmente é unha das grandes oportunidades, non? De todo este momento é que apostar polas nosas artistas, os nosos artistas, polas investigadoras, polos investigadores, pola familia, polo terceiro sector, polas asociacións, por todo o que hai. E creo que as institucións neste momento temos que ser o pilar e o sostén, pero non equivocándonos, non facer unha Galicia de beneficencia, sino unha Galicia de apoio e de axuda. E iso é o que ten que ser o museo. O museo ten que ser o pilar, un pilar que dende o socioafectivo e dende a realidade, non? Saír tamén un pouco do marco teórico para ir ao marco práctico. Que precisa hoxe a nosa comunidade? Como podemos axudar a posta en valor do patrimonio, a conservación do patrimonio, a divulgación e a educación? Para que pode servir o patrimonio para a nosa comunidade? Para que pode servir un museo? Con quen o temos que facer? O como? E sobre todo, buscar indicadores. Agora, non todo vale. Temos que, cada vez que marquemos unha folla de ruta, temos que saber moi ben o que vamos a facer. Por iso falábamos dunha reapertura distinta, borrón e conta nova. Xa está ben de modelos insostibles, de cousas macro. Vayamos ao sinxelo, vayamos á raíz, vayamos a facer o que precisamos para desenvolver, para unha cohesión social, esa sustentabilidade na dimensión social, na económica e medioambiental, que non se queden palabras. A xente 2030, que non a esquezamos. Vamos a encher agora os museos de vinilos, vamos a encher agora os museos. Onde están os 17 ODS agora de cara á reapertura? Porque non podemos pensar que de paso que gastamos en algunha cousa que pode ser necesaria agora para cumplir as medidas sanitarias, tamén poderíamos, se tuviéramos un pensamento dentro da sostenibilidade económica, podría servir para moitas máis cousas, non? Falábamos de, bueno, pois agora que tens que facer un percorrido, por que non faz un percorrido podotáctil? E xa che queda como un percorrido logo para as persoas cegas. É dicir, utilicemos o patrimonio humano e, dende logo, no caso dos museos galegos, lóxicamente, o primeiro que teñen que estar é dotados de persoas, porque entón podrán traballar coas persoas e para as persoas. Bueno, estamos nunha oportunidade para agora mesmo que esos museos que se reabren con aforos limitados, para non só os aforos, como nunca falábamos tampouco nin de cifras, nin de aspectos cuantitativos, e que sí que falamos de aspectos cualitativos en canto ao cuidado, ese museo do cuidado, non? Entón vamos a ter unha oportunidade. Nós xa o estábamos a facer, levamos un montón de anos facendo, pero creo que todos os museos do mundo van a ter a oportunidade de cuidar moito mellor as persoas que se achegan ao museo. Non ver as persoas que se achegan como un perigo, sino ver como unha oportunidade para que a experiencia seña sumamente enriquecedora. O sea, facer que realmente de esta gran dificultade de acceso,
facer que a experiencia, cando as persoas acheguen ao museo, seña unha experiencia maravillosa. E de cara aos protocolos, creo que unha das grandes carencias foi pensar en que de paso que falabas de reducción, claro, lóxicamente a seguridade das persoas primeiro, non? Pero tamén, de paso que faz a seguridade das persoas cando te preocupan as persoas, podes tamén plantexar, pois, por exemplo, concertacións, non podes facer grupos, nada máis que poden entrar por unidades de familiares de 6 persoas, pero por que non xa en este momento tamén facer concertacións específicas para as persoas vulnerables que teñen unhas necesidades especiais? Quero dicir que cando poñemos no centro as persoas é moito máis doado. Entón, é unha oportunidade de que a experiencia, que o museo como espacio socioafectivo e ese museo como axuda a desenvolvemento en un momento de crise, vai a ser fundamental o plantexamento de como agora fagamos o propio persoal vai a ser o que medie para conseguir que a experiencia das persoas que se acheguen seña sumamente enriquecedora.